Seis dedos nunha man é unha anomalía xenética chamada polidactilia, que a Asociación Anas Babi Ciliopatía se elexiu para difundir a súa xira solidaria. Unha campaña divulgativa sobre enfermidades ultrarraras que na provincia de Lugo afectan a unhas 30.000 persoas. En España son máis de 3 millóns de persoas as que poden padecer unha enfermedade rara. Trasladada a Galicia, a proyección pode se situar en torno ao preto dos 300.000 persoas que teñan ese tipo de patologías. E nos cuidamos que é importante acercar estas iniciativas á xente para que sepa un pouco máis delas. Unha xornada médico-científica nos hospitais de referencia, mesas informativas na rúa e un festival solidario son unhas actividades da xira que percorrerá 32 cidades de todo o país. O que queremos é que se conciencia a xente de que hai máis de 8.000 enfermedades raras, que cada un de nós pode chegar ou pode estar preto de algún familiar de que teña unha desas patologías. Solen aparecer en edades tempranas, en edades infantís, pero tamén poden se desarrollar en edades adultas. Non só que queremos con estas iniciativas que vamos a poñer con esta xira é chegar a eles. En Lugo celebraránse o día 15 de setembro. Especialistas de áreas clínicas diferentes impartirán charlas no ULA nunha xornada de portas abertas. Os profesionais que teñen que atender a estes pacientes, primeiro que teñen que saber sospeitar destas posibles patoloxías, necesitan formación continuada. En ese sentido, asociacións como a que preside José Carlos é fundamental. Para chegarse máis a veciñanza de cada localidade de música. En Lugo, o festival Bailemos Todos terá como escenario o Auditorio Municipal Gustavo Freire. As administracións temos que implicarnos tamén para visualizar esta problemática e intentar darlle resposta, e por iso tamén abogo por esa investigación que é fundamental. A Deputación achega 2.000 euros a causa de Anas Babi. Debemos reivindicar un investimento forte, serio e responsable na sanidade pública para a investigación e para o tratamento destas enfermidades, porque é o garante de que aqueles que a teñen ou aqueles que a podemos padecer ou que a nosa familia a pode padecer poden ser atendidos, independentemente de onde nazan, de onde residan. A Asociación Sen Ánimo de Lucro asinou un convenio de colaboración coa Fundación TIC, que difundirá as súas actividades cos vídeos que se proxectaron na presentación da xira, reportaxes e a grabación do espectáculo musical.